Poesía que vamos a ler é unha poesía de Ramón Cabanillas que se titula Chove, chámase Chove, e vaina ler Daniel. Empeza, Daniel. É noite pechada, e chove mudiño nas lousas de pedra e logo da rúa, escura e deserta. Estoupa as pingas e deita as tellas ao través dos ferrullos da porta, o vento salia o dor dunha queixa, lonxa a voz rouca dun can de pateiro que ouvea no medio da rúa como a folla de aceiro sangrenta, unha raia de luz roxa ardente que sai da caverna. A seguinte poesía que vamos ler é A nena da fonte e vaina ler Antía de quinto. É unha poesía de Curros Enríquez. A nena na fonte. Nena que nesa fontiña queres encher a túa cántara, sin conocer que non se enche, vasilla que foi rachada. Por máis que baixes os ollos, por máis que xogues cos saias, ben se adiviña que choras no longo das túas pestanas, que esas pestanas longuiñas que non che creceron sin agua, porque sin rego non crecen, nas veigas as espadanas. Agora vamos ler unha de Rosalía, Maio Longo, lea Romina, de cuarto curso. Maio longo, todo cuberto de rosas, para algúns telas de morte, para outros telas de bodas. Maio longo, fuches curto para min. Veu contigo a miña dicha, volveu contigo a fuxir. Agora toca o turno a Antía de cuarto, que nos vai ler Cantor, de Rosalía de Castro. Cantor dos aires, paxariño alegre, canta, canta porque o niño medre. Cantor da aurora, alegre namorado, ás neniñas dille que xa sale o sol dourado, que o gaiteiro ben lavado, ben vestido, ben peitado, da gaitiña acompañado, á porta está, xa. Agora imos con outra de Rosalía de Castro. Ai, que galiña! E faino Sara de cuarto. Ai, que galiña, saltou no valado, sei que quer vir a comer de empestado. Isca de aí, galiña maldita, isca de aí, non me mates la tita. Isca de aí, galiña ladrona, isca de aí, pras cas da túa dona. Ahora cambiamos para Ramón Cabanillas. Vai ler Diego o cantar do que se alexa. Leiño da miña aldea, non te lotes de pesar. Seguida das montaxes de inverno, veste atrás do verán. É certo que vou para lonxe. A túa claridade, guardadiña nos meus ollos, vai comigo. Agora cambiamos pa Noriega Varela, eh? Deste autor vai ler Daniel de Cuarto unha poesía que chamamos Unha breve pucharquiña. É unha breve pucharquiña sobre un enorme penedo. Sin facilidade urbana, míranse naquel espello as folliñas dun carpazo, a ramaxe dun esvedro, linda pastora de Anaimo e as estreliñas do ceo. É unha breve pucharquiña sobre un enorme penedo. Agora cambiamos pa outro autor, García Teijeiro, e vaino ler Adnan. É un poema da Pomba. Levaba anteollos e un libro nas ás. Logo de cervos de trasnos e de meigas, os contos da Pobra enchían de leiras, ventaban concellos de verbas de plata. Sentía o ceo detrás da pizarra. Bueno, agora imos con outra de Curros Enríquez. A primaveira, vai ler Elena de sexto. De quinto. Quinto. Elena de sexto. Elena. Como a miña toda que sae pola verde da Muradana para a festa dos gois. Así teño a hipótese. Vai vendo a primavera que lle sana primavera, vencendo que pasara. Na cima do penedo sembraron gracia e ouzo, instalaron nas noites as estrelas unha luz soñeira, redondo vento louco, cantiga branco rendedoso. Sempre o fío alegre de pasariño terno, perdidos nos ollos na altura da mañá. As nubes recolléndose nas pernas de inverno, e era inverno producente verán. Agora imos con unha de García Lorca. Madrigal á cidade de Santiago. Elena da Saja. Madrigal á ciudad de Santiago. Chove en Santiago, meu doce amor. Camelia branca do ar, brilla entebrecida ao sol. Chove en Santiago, na noite escura. Herbas de prata e de sono cobren a baleira lúa. Olla a choiva pola rúa, laio de pedra e cristal. Olla no vento esvaiado, soma e cinza do teu mar. Soma e cinza do teu mar. Santiago, lonxe de sol. Auga da mañá, antero da trémoa no meu corazón. Agora, unha popular que nos lee Zora, que é da Castaña. A poesía da Castaña. As castañas son castañas, os ourizos son ourizos, os ollos da túa cara para min son feitizos. Teño un castiñeiro alto, no tronco de mil enrollos. Pouco os namorados poden ter os ollos quedos. Agora imos con unha de Luís Amando Carballo, A lúa, Elena de quinto. A lúa é velliña, brancos cabelos, dengudos de ouros, olliños temas. Érguese do leito da espuma do mar, palpando os espazos para camiñar. Anda polo mundo sen ver a onde vai, pois as estreliñas lévana da man. Medio envolta en néboas, hase de arribar, pois como vai vella, tense de cuidar. Ahora imos outra vez pa Noriega Varela e é Tanto te escondiches, sol, Elena La María, unha nena de segundo. Tanto te escondiches, sol, que a duras penas te vexo, mais hei un raio tupido, que a luz o derradeiro, pra que se rían os montes e se alegren os penedos. Moi ben, María. Agora imos con Celso Emilio Ferreiro. Vai ler Aldara. O título é Canción. O vello cantaba unha lembranza, o mozo cantaba unha esperanza, o neno cantaba unha louvanza. Pobo meu, pois que cantas, erguente e anda. Moi ben, Aldara. Agora vamos con Noa, outra nena de primeiro. Lenos unha poesía de Rosalía de Castro. Ai, que meniña. Ai, que meniña, que nena preciosa, despois de lavada parece unha rosa. Este meniño que teño no colo, despois de lavalo parece un repolo. Ai, que tan cuco, ai, que santiño, ven aos meus brazos, darei un biquiño. Moi ben, Noa. Agora vainos ler Ana, de quinto, Terra, de Celso Emilio Ferreiro. Todo o meu ser está ligado á terra. Sábeme a terra todo na memoria. Terra o camiño, terra a miña historia, terra esta voz que no deserto berra. Agora vainos ler Aroa unha de tradición popular. E é o esquío. Vano facer entre dous, a dous. E vai ser Jonathan e Aroa, de quinto de primaria. Vive nun carballo, vai de pola en pola, recolle bugallos xoga á mariola. Visita un veciño que hai nun castiñeiro, porque vai velliño e anda algo traseiro. Noiva do esquío vive nunha abraira. Dálle ela velas e el lévalle lapas. Bueno, e aquí rematamos a actividade, da lectura de poesías do 21 de marzo.